Bos días, no espazo da entrevista electoral doxe está conosco a candidata á alcaldía de Ourense polo Bloque Nacionalista Galego, mestra de profesión e tenente de alcalde co goberno socialista de Francisco Rodríguez e preséntase, como decíamos, por primeira vez como rexedora polo Bloque Nacionalista Galego. Isabel Pérez, bos días. Moi bons días. Cale o modelo de cidade que quere vostede para Ourense? Queremos, o BNG quere un Ourense para as persoas, un Ourense no que a medida e a escala sexan os propios veciños e veciñas da cidade. Por iso falamos sempre dunha cidade a escala humana, pero tamén dunha cidade integral que atenda a toda a poboación con independencia do lugar onde vivan, da súa idade, dos seus desexos, das súas necesidades. A escala humana, unha cidade integral e unha cidade que valorando o centro histórico da cidade e o ensanche, a zona comercial, tamén teña en conta os distintos barrios e parroquias, porque o termo municipal de Ourense son todos os veciños e veciñas, como digo, independentemente do lugar onde vivan. Podese falar de proxectos concretos que teñen pensado facer de cara aos vindeiros anos na cuestión do urbanismo? O urbanismo nestes momentos pende dun fío porque o Plan Xeral de Ordenación Municipal de 2003 que foi aprobado polo Partido Popular foi anulado en sentencia polo Tribunal Supremo. O Partido Popular naquel momento sabía que estaba presentando un plan xeral que tiña moitas posibilidades de sufrir esta anulación porque houve serias irregularidades, mesmo cambiazos a respecto do planeamento que se presentou diante dos veciños para as alegacións e o que realmente se fixo efectivo. Nestes momentos, sin embargo, o goberno local ten que garantir que os proxectos estratégicos para a cidade se cumplan, pero tamén pode ser unha oportunidade para mellorar a idea de urbanismo que tiña o Partido Popular, introducir melloras na idea dese urbanismo no que o Bloque Nacionalista Galego confía en que se atenda máis ás persoas. En canto ao transporte metropolitano, No transporte metropolitano, ademais un área na que o Bloque Nacionalista Galego tuvo competencias nestes 4 anos, se puxeron todas os alicerces e a disposición do que son as outras administracións. Teñamos en conta que no ámbito dos concellos limítrofes Ourense é moi importante que haxa ese intercambio entre a poboación. Por exemplo, todo o que ten que ver co desenvolvemento industrial é fora do termo municipal de Ourense, por iso neste caso moitísimo máis necesario que efectivamente e dunha vez por todas se teña en conta pois que ten que haber relación entre transporte entre os distintos concellos limítrofes, non só no que o que é a propia chegada dos cidadáns a eses espazos, senón tamén nunha cidade como Ourense, onde a Rúa Progreso e o Parque de San Lázaro é o lugar do que atravesan todos os autobuses. Temos que procurar que a mobilidade sexa máis acaída, non? E tamén coa introdución de aparcamentos ás aforas da cidade para que haxa a posibilidade de facer tamén unha cidade máis para as persoas e menos para os coches e para o transporte público, pero evidentemente o transporte público é unha prioridade tamén para o BNG no goberno local. Nese facer unha cidade máis accesible hai posibilidades de facer peonil algunha rúa máis, non sei se no Casco Vello ou incluso no centro? Sí, ademais que a zona histórica e a zona comercial de Ourense é unha zona na que sí que habitualmente hai moita poboación e efectivamente ampliar aos barrios, as parroquias, esa humanización de rúas e de espazos que foi unha constante da acción de goberno do Bloque Nacionalista Galego nestes 4 anos. Conseguíronse tamén humanizar esas rúas, non só, como digo, na zona histórica, sino en outras zonas da cidade como 21, como Couto, como Penarredonda, con esa idea de que sexan as persoas a que ocupen os espazos urbanos e non tanto os vehículos. Que políticas sociais vai desenvolver o BNG? Unha política social tamén onde as persoas sexan o primeiro, porque sabemos que dentro do ámbito local temos que atender as necesidades máis inmediatas dos cidadáns. Non sendo competencias municipais, algunhas das infraestructuras en materia de benestar, o goberno local actual puso en marcha, por exemplo, centros cívicos, 5 centros cívicos, nesa idea de cidade policéntrica na que haxa distintos espazos e centralizados
localidades, os centros cívicos, por exemplo, dinamizan o propio espazo urbano, non? Estes centros cívicos, escolas infantís, se puxeron 2 escolas infantís en marcha, toda a atención ao benestar entendido en sentido amplo, porque nos consideramos que, por exemplo, o deporte e a cultura tamén son dereitos sociais para os cidadáns e nestes momentos temos que atender as súas necesidades nestes ámbitos. A mocidade, por exemplo, con medidas acaídas e activas para as cuestións que lle preocupan, o emprego, por exemplo, a vivenda, pero tamén facer unha cidade igualitaria, unha cidade na que a equidade sexa unha prioridade. En política de emprego, o Concello que pode facer para crear emprego e para que os novos, os rapaces ourensáns non vayan fora a buscar traballo? Os mozos e as mozas e as mulleres de 25 anos, maiores de 25 anos, son en Ourense os que máis sufren o desemprego. As políticas activas de emprego tamén dende un concello, porque neste caso nos queremos gobernos con competencias e non gobernantes e incompetentes. Por eso os gobernantes, os vos gobernantes tamén dende a acción local podemos xerar emprego e dinamizar os sectores económicos para favorecer esa creación de emprego. O termalismo, por exemplo, é unha oportunidade de creación de emprego en Ourense. O termalismo tamén entendido como un espazo non só de ocio e lecer, sino o termalismo para a saúde, que no que creemos que hai oportunidades de desenvolvemento, xeración de emprego en torno ao termalismo. En algúns casos xa o termalismo ten creado emprego, ademais en bolsas de emprego de sectores menos favorecidos. Por iso que o emprego é unha oportunidade en Ourense, hai futuro, creemos que a xeración do emprego será unha prioridade para o próximo goberno local no que vai participar o Bloque Nacionalista Galego. Nunha época de grandes superficies que as hai, había proxectadas, non sei se ao final se van a facer, como se pode defender a pequena estrutura do comercio da cidade? O comercio local sempre foi un comercio recoñecido en Ourense, pois o trato humano dos nosos comerciantes nos permite estarmos orgullosos.